posible que teña que pedir tamén servicio de traducción simultánea. Mirade o tempo que me fixo. Un pregoeiro da voz, sen voz. Vou tentar ler o que poida e se teño que pedir socorro, igual a miña muller me pode asistir, que ten mellor voz que a min. Entendedes? De momento. O máis común nestes tempos raros nos que vivimos é que ata as festas perdan a súa esencia para mudaren en botellóns industriais. Tanto ten que asistamos a un desembarco de vikingos como a unha romería nunha das carballeiras máis fermosas de Galicia. Tanto ten subir ao campo dos Caneiros como chegar a San Fins do Castro. Un pregoeiro buscado no máis cutre das televisións. A orquestra máis ruidosa que a comisión de festas poida pagar e que corro viño. É todo así. Claro que neste percorrido hai excepcións. Escoitade senón esta crónica que rescatei para vos, xente de Arzúa, dos arquivos de la Voz de Galicia. Pasaron 40 anos, pero hai algo que permanece invariable. Vades escoitando, pido traducción. Arzúa, de nuestro enviado especial. El día espléndido y la inmejorable situación de Arzúa, equidistante de las principales ciudades gallegas, hizo que la tercera Festa do Queixo haya constituido un éxito de asistencia, de público y de vendedores, éxito que confirma lo que ya pensaban hace 3 años los jóvenes miembros de la comisión organizadora cuando decidieron organizar esta muestra de quesos del país. Atención ao que escribía o meu antecesor de hai 40 anos naquela páxina da Voz. Centenares de coches situados a un lado y a otro de la carretera de acceso a la villa nos anunciaban al mediodía que aquello estaba abarrotado de visitantes. ¿Sona vos esa imaxe? Confesaba o cronista, tuvimos que saltarnos un poco a la torera y perdón a los municipales arzuanos los lugares señalados para dejar los vehículos. Era imposible encontrar un hueco y no estábamos con ánimo de ir hasta la Bacolla. Aquela festa do Queixo de hai 40 anos foi tan extraordinaria que asombrou a forasteiros, especialmente aquellos que hemos ido con ojos escrutadores para ver que es eso de la festa do Queixo. Era o medo ao descoñecido, amigos. Hoxe, Arzúa xa non é un punto de paso, senón de destino. E os que ata aquí chegamos sabemos que a cita non nos vai defraudar. Os mellores produtos, os mellores produtores. Un festival musical que deixa pequenas hasta encacareadas convocatorias da capital. Cando un cruza a fronteira dos 40, tanto ten que un sexa unha persoa ou unha festa, é tempo de reflexionar. Podes deixarte ir ou seguir marcando o teu ritmo. É algo que compartimos a organización da festa do Queixo e máis eu. Eu, polas causas que saberedes, que sabedes, manteño un pulso coa vida. Un pulso coa vida manteño. Ese pulso de sair adiante, de facer da necesidade virtude e sair fortalecido. O que os psicólogos chaman resiliencia é o que nos mantén vivos. De aí que o alcalde dixera que o que estou a facer reflicte o espírito da festa. Non sabedes, quizáis, que cando a vida me puxo contra as cordas e precisei de mans as que me agarrar, foi aquí, na Castañeda, onde atopei un xeito de afrontar unha terrible enfermidade que me axudou a seguir vogando. Vai o meu recordo para Ana Quiro, que lle chamou as cousas polo seu nome e alumeou unha vía ata o dentón escura e chea de palabras trampa, de termos como longa enfermidade, grave doenza. Grazas, Ana, compañeira de cáncer. Grazas, Arzúa, de novo, por terme acompañado neste camiño duro e horroroso.
Pero estamos de festa. E só unha letra diferencia dúas palabras. Queixar e queixear. Para chorar hai tempo e non somos nin vos nin nos xente dada aos laios. Así que, amigos, vivide e disfrutade da festa e do queixo. Queixeade, que non haxa máis límite que o que nos impoña o sentido común. Ese sentidiño galego do que somos unha potencia. Espallade polas vosas vilas de orixe todo o que Arzúa nos ofrece desde hai 40 anos. Nesta edición, os cartéis para facer memoria, 54 queixerías, primeiros premios, mesmo de Holanda, Suiza, Italia, Francia, e 3 días coa mellor música, como sempre, e de balde. Los enemigos. Atención, Melide. No. Kepa Junquera, Isma Romero, The Gift. Porque o queixo sabedes que entra mellor con música, ou a música con bo queixo. O das penas con pan quedou desfasado. Cando rematemos felices e contentos, pensade que xa faltará un día menos para a festa do ano que ven. Non miredes moito ceo, que Arzúa nunca foi venidor. Xa o sabemos, pero tanto nos ten. Xa o cantará mañá Treixadura. Se chove, deixa chover. Se orballa, deixa orballar. Por máis que chova e vente, de Arzúa non hai marchar. Viva a festa do queixo. Viva Arzúa, a vila do queixo que non ten queixa. E a por outros 40 anos. É unha cousa, cuidado co que desexades. Estade atentos que calquera día fan vos caso, inauguran a autovía esa que levades anos agardando e acabouse a paz. Viva a festa. Vai por nós.